Menos mal que temos a Nuska Chous, a nosa experta con nos esta tarde, porque senón non sei que faríamos, sobre todo con aquelas preguntas que nos enviades a través do WhatsApp ou que nos facedes chegar a través do correo electrónico do programa. Como estás, Nuska? Moi boas tardes. Encantadísima de estar aquí unha tarde máis con vos. Pois mira, Maite, que foto nos remitiu a primeira hora desta mañá un ointe, e con esta foto dime, pregúntalle a Nuska, Antón, se esta foto que é unha foto dunha col. Aquí podería ser calquera cousa, pero isto é unha col. Un coleiro. Sí. Eu pensei que era unha figueira ou algo así. Pois di, pregúntalle a Nuska se é comestible para os humanos. Sí, Bueno, claro. acabo de ensinar a foto agora a Nuska. Sí. É un coleiro. O que pasa que, claro, hai coleiros que son, anuales non, máis ben son bianuales. Pero hai tipos de coleiros que son plurianuales, o sea, que poden botar moitos anos sin chegar a botar flor. Iso quere dicir que todos eses anos, por pouquiño que medren, van a ir medrando. Entón poden alcanzar unhas dimensións espectaculares. Eu recordo unhas que había en Santiago que chamaban moito a atención, que as tiñan que ter entutoradas e que eu penso que medían ben uns 10 metros de alto. Non deixa de ser un coleiro comestible, o sea, claro que sí que se lle come. Eu teño algunhas que son bianuales, o sea, que botan 2 anos dando verdura, e teño outras que son plurianales, o sea, que botan moitos anos sin relar. Entón, pois, sí, e todas son riquísimas comestibles. Comestibles, pois fantástico. Teño outra preguntiña para ti, Nuska. Mira, un ointe a través do WhatsApp que tamén nos di, pregunta, gustaríame saber se pode facer infusión de albahaca fresca e as súas propiedades. Grazas. Sí. Sí? Parece que nos venderon a albahaca como unha cousa que só é para aromatizar un pouquiño as comidas, sobre todo os italianos, non? Un tipo de albahaca. Pero non, máis é moi beneficiosa. Incluso podemos secala, recoller as súas follas, porque non é moi susceptible a pasar frigos, non é unha planta de inverno. Entón teríamos que recoller as sementes e volvela a plantar na primavera para ter durante todo o verán. Pero temos a opción de guardar as follas secas. Pero nesta ocasión preguntaban se podía ser en verde. Sí. Calquera tipo de infusión que poidas tomar en seco, que che vendan en seco, é por comodidade, porque é moito máis duradeira no tempo en seco que en verde. En verde é moito máis difícil de manter estas ervas. E todas se poden tomar en verde. O que pasa que o seu sabor vai a ser un pouquiño diferente. En verde sempre nos vai a aportar un pouquiño de amargor. E a albahaca, hai moitísimas variedades e moitos tipos de colores tamén. A morada é preciosa, hai en rojo, en blanco, en verde, a que conocemos todos. E ten propiedades relajantes, antiinflamatorias, incluso calmante para pequenas picaduras como de mosquito ou abellas, se non é moita infección, masticando a folla, poñéndolla encima, como un emplaste. Como infusión, pois vai nos axudar no dolor de estómago, cos gases tamén, como é antiinflamatoria, pois vai nos axudar tamén ás mulleres en eses días que non nos encontramos moi a justo. Pois demos esa opción para recibir consultas vía WhatsApp, pero tamén quería aproveitar que como Nuska Chous está aquí, se queredes tamén os teléfonos do programa a tarde están abertos, 981-540-979 ou 981-540-989. Hai un tema moi actual do que queremos falar agora, actual e contemporáneo, porque estamos empezando agora cos trasplantes, cuidados necesarios, detalles que temos que ter en conta para realizar un trasplante con éxito. Este é o mes propicio para facelo, Nuska? Estamos empezando o mes propicio porque estamos empezando a retirar as cousas que xa non, que son de verán, non? Pimentos, tomates, todo o que xa non soporta, digamos, os fríos do inverno. Entón, mes propicio é todo, pero que agora é como se fora o máis auge, non? Repolos, brécol, lechuga, lombarda, espinacas, puerros, cebolo de inverno tamén. Para facer un bo plantío deste tipo de plantas, hai que ter en conta unhas cousas, o sea, como se foran unhas pautas, non? A seguir, xa sexan chan de terra ou sexan macetas. Entón, teríamos primeiro que limpar de ervas malas que teñan ou das plantas vellas que tiñamos. Logo despois hai que airear, non, a terra, ou cavala, ou que é poñela un pouquiño esponxosa, porque seguro que está moi apelmasada de haber estado regando todo o verán, entón, en unha terra dura as plantas sufren un pouquiño para adaptarse, non? Entón, airear. Despois hai que abonar o fertilizar,
con novos nutrientes, non? Porque a terra está desgastada de haber estado dándolle de comer ás plantas de verán. Logo, despois, hai que regar a terra, e unha cousa que me parece super importante que estabades falando antes, que era sobre a economía, non? Como facer para economizar, para non gastar tanto. Entón, aquí tamén hai un consello chulo, que é planificar o que vamos a plantar. Porque así só vamos a comprar o que precisamos. Porque eu sei que ir a un sitio onde venden plantón e diste, ai, que bonito está todo. Pero levando todo, sí. Dame unha dúxia de cada. Realmente, que faz con unha dúxia de repolos? Date conta que unha dúxia de repolos ao mes, terías que comer un repolo cada 2 días. E non o vamos a facer. Entón, realmente, para unha casa chega un repolo á semana. Esos son 4 repolos ao mes, solo. Entón, estaría guai planear o que nós necesitamos para comer, para non comprar plantío demais, non? Entón, sempre hai que pensar nas plantacións escalonadas, que é o que me mola a min, plantar un pouco de todo e un moito de nada, porque así non vamos a saturar as nosas despensas, nin estimular a horta con plantóns que non necesitamos, que ao final vamos a ter que chamar aos veciños, aos primos, quen quere, eu non quero máis. Sí, todo o mundo acaba saturado, con caixas de todo. Saturado, entón, eso estaría ben planificado, non? Entón, eu teño aquí así anotado uns problemas que nos podemos encontrar a hora de facer o plantón, porque non é así como rápido e fácil, se queremos que nos vai a ben, non? Entón, cando mercamos plantas para trasplantar, hai que poñer unha especial atención no cepellón, que non sei se ten unha palabra en gallego, non o sei. Eu chamolle cepellón. A terra que traen pegada as raíces. Entón, se ese cepellón está blandiño e se ven poucas raíces por fora, podese trasplantar así tal cual, non? Ti chegas, pum, e polo na terra. Pero se o cepellón está como moi compacto, moi duro, moi seco, ou se ven moitas raíces por fora, hai que abrilo para liberar as raíces, porque realmente as raíces que vemos posiblemente non sean desa planta, que sean do compost na que está plantado. Despois, por exemplo, se o cepellón apenas ten terra, non é? As súas raíces fixeron o que se lle chama espirilación radicular, o sea, que ti abres e ves as raíces enrolladas alrededor desa maceta, sabe? Eso sí que non se pode plantar así, porque sería un fracaso. E cortas. Hai que abrir o cepellón, primeiro hai que intentar liberar as raíces, non? Pois pode ser con un chorro a presión de agua, por exemplo, e intentar liberalas. Se non o podemos facer, podemos dar incluso uns cortes para axudar a liberar as raíces que están metidas en dentro, porque o cepellón faite como se fose unha barreira que ás veces é moi difícil, é moi complicado sacar as raíces que van buscar alimento, non? Entón, hai no que abrir. Un cepellón deses duros, por exemplo, pode acarrearnos moitos problemas. Un crecemento inadecuado por carencia de nutrientes, porque non van a ser capaces as raíces a buscar a comida para a planta. Entón vamos a ter unha planta chiquitina durante un montón de tempo e non vamos a saber o porqué. Pois posiblemente sea porque o cepellón estaba duro. Tamén pode ser que pudran as raíces por culpa de que o cepellón fai como unha especie de esponja. E nós pensamos que estamos regando e o que facemos é que a raíz da plantiña que acabamos de plantar estea continuamente nunha humedad que non lle pertenece. Entón, pois tamén pode pudrir a planta por culpa deso. Aparte de que se deforman as raíces de haber estado nese habitáculo tan pequeniño, unha deformación de raíces pois conleva unha deformación dunha planta. Non vai a ser unha planta sana. E non vai ir para baixo, ainda que as cortemos, ou hai unha técnica especial de corte? De corte de raíces, dis. Cando o cepellón é tan duro, é tan compacto, sai a espirilación radicular, aínda que cortes, supónse que esa planta, se ten tantas raíces, unha é porque leva moito tempo nesa maceta, e outra é porque é capaz a reproducir con moita facilidade as raíces. Unha planta que lle coste moito facer raíces é raro que a encontres espirilada no macetón. O sea, que non lle vas a facer daño por darlle 4 ou 5 cortes e cas dúas mans facer como que abres, aínda que ollas crujir as raíces todas, porque ás veces están tan duras que esa planta está, o seu futuro é morrer, secar
de inanición. Afoga ela mesma, non? Sí, afora ela mesma, o sea, non é capaz de sobrevivir. Entón tamén, bueno, colle posibilidade tamén de que sean plantas que son bellas. Si son, por exemplo, ti vas comprar lechugas, repolos, non? Ou así, e o cepillón é demasiado duro, demasiado compacto e ten demasiadas raíces, posiblemente esa lechuga ou ese repolo leve moitísimo máis tempo do que debería dentro dese pequeno habitáculo. O sea, que é unha planta bella, porque a planta faise bella igualmente. Si ten tempo para expandirse, vai a crecer, pero se non lle das a posibilidade de expandir as raíces e de crecer a planta, ela vai a seguir o seu proceso natural e vai a grelar de contado. O sea, hai que fijar tamén que o cepellón non sea moi vello, porque hai xente que me di non sei por que me grelaron as lechugas, non? Que me van para arriba. Pois ao mellor unha das causas é esa, que botou demasiado tempo no seu habitáculo, no seu cepellón, e fixose unha planta bella. Por iso tamén debemos de escapar un pouco dos repolos, brécol, coliflor, que teñan como 10, 15, 20 centímetros de pescoso de alto, sabes? Que medran e despois só ten 3 follas arriba. Bueno, pois esas posiblemente tamén non estiveran numas condicións aceitadas para crecer. Medraron demasiado, porque con ese pescoso tan grande, toda na podes enterrar, porque ten posibilidades de pudrir, e terías que poñerle un tutor, porque senón non sería capaz de aguantar do seu pescoso, sabes? Estame acordando estas persoas que se poñen un montón de collares e que estiran o cuello para ser máis guapas, non? Nunha tribu africana, que non nos poden quitar realmente, nunca, porque non poderían as súas cervicales co peso da súa cabeza. Pois isto sería unha cousa, cando están aí tan apejadiñas unhas ás outras, velas bonitas, pero en canto as separas de unha en unha fan, non poden. Danos algún conselliño antes de que se nos marche todo o tempo para, por exemplo, trasplantes de plantas grandes, Nusca? Pois, primeiro sempre valorar o cepellón. Iso é o primeiro que temos que facer. Si ten espirilación, hai no que abrir. Hai que, ou cun agua a chorro, que tamén se pode facer, e intentar sacudilo como sacudindo para que se solten, e senón, pois, eso, cas mans, e o último caso, coitelo, porque ten que ter as raíces libres. Despois, por exemplo, para trasplantar unha planta grande, non? O primeiro é facer unha cova. Pero esa terra que vamos a quitar desa cova, vamos a botar nun capacho. E a esa terra vamos a mezclar pois compost, humus ou un novo sustrato que lle aporte novos nutrientes. Logo despois ese buraco hai no que encher de agua. Non vale só regar a planta por riba e xa está. Se o buraco está cheo de agua, o que vai a facer é humedecerse toda a zona de arredor, que non é burato, pero está húmeda. Entón, canta máis humedad teña a plantiña, mellor lle vai a ir. Despois acomodamos a planta e cubrimos ca nova terra que mesclamos antes mezclada, non? Nunca debemos compactar unha planta máis do preciso, o sea, con que aguante do seu propio peso, chégalle. Eso de apretar aí cos dedos, cos pés ou con tal, mellor non. As raíces teñen que quedar libres, soltas. Entón, eso, compactar moi pouquiño, só para que se sosteña dereita. O sea, vamos a obter como unha loma porque vai haber máis terra da que había, pero despois ao regar xa se vai a ir asentando. Nada, pois se o cepellón queda de fora vais a deshidratar, así que mellor é sempre cubrilo. No caso de frutales, que non se me olvide, que isto é super importante, frutales que normalmente son insertados, sempre deixarlle o inserto de fora. O inserto ten que quedar de fora, non se pode cubrir. Por moito que sea grande o frutal, se as caso poñemoslle un tutor, pero o que é o inserto, fora, da terra. Quédanos un minuto. Que me dis? Sí, un minuto. Danos para falar de trasplante de plantas pequenas. Algún consello? Non sei, bueno, a ver, podemos dar así os consellos. A mí un minuto non me chega ni para escachar noses, É o que nos queda. Bueno, pois nada, que acordadevos sempre de preparar a terra, de mirar o que ides a plantar para non comprar demais, e manter sempre a terra húmeda, non facer de regar para unha semana, non, as plantiñas cando son novas, hai nas que manter naquela humedad constante. Non sei, é que así a mí no minuto xa me puxeron nerviosa, non? Pois
Pois nada, podemos retomalo se cada semana que ven, eu abordar outro asunto, sempre volveremos sobre os trasplantes. Sí, sí, Agora claro. é o mes para facelo, quedadevos con iso. Pero e con os sempre consellos sempre que hai buscar. días para Sí. facelo. Quedéis en voz. Tranquilo, Antón, falo eu. Nada. Nusca, quedamos para a semana que ven. Pa Esta semana cita que que temos ven. todos os xoves. Moitísimas coa nosa gracias. horta. E boa Moitísimas tarde. gracias, Nusca. Moi boa tarde. para ti, Carolina. E con toda a información das 5 da tarde.